amiga se chamaba María Soliña.
Miña avó nunca traballou. Miña avó labrou as leiras, cavou no monte, criou os fillos, 4, arrincou no esterco, muxiu as vacas, coidou da casa, serviu na dos amos, foi á seja, á malla, á fiada e á matanza. Miña avó non traballou, pero foi ela que nos recollía as gedellas para estar guapas, que nos contaba contos, que nos ensinaba a calcetar, que nos ensinou o catecismo, que admiraba de que todo estivese ben. Meu avó, en cambio, sí que traballou. Meu avó labrou as leiras, cavou no monte, arrincou no esterco, levou as vacas a pacer, estivo un ano nas fábricas de Hamburgo, foi á seja, á malla e á matanza. Meu avó traballou moito e, ademais, axudounos coas divisións, paseounos na besta, contounos historias de cando a guerra. E como traballou moito, agora meu avó descansa. E miña avoa, como nunca traballara, encargouse de que el tivese o xantar quente ata o último día.